Ola, nun tutorial anterior centrámonos nos planos. Hoxe falaremos dos mapas, dos seus tipos, das súas partes. Imos aló. Noutros tutoriais falamos das formas que temos os seres humanos para representar o noso planeta, a Terra. Entre eles están os planisferios, os mapas de diferentes tipos, o globo terráqueo e os planos. Porén, que é a Terra? A Terra é un planeta do sistema solar no que se sabe que existe vida. Nembargantes, sería posible que existiran outros planetas con habitantes e que aínda non nos coñeceramos. A Terra, polo tanto, é o noso planeta, onde vivimos todos os seres vivos. Este planeta, para facernos unha idea de como é, debemos plasmalo en papel ou noutros materiais. Hoxe falaremos a fondo dos mapas. Os mapas son unha representación xeométrica e plana da Terra ou de parte dela, visto dende arriba e a escala. Os mapas teñen tres características básicas. Primeira, pasan da realidade en 3D ao mapa en 2D. Segunda, fan un esquema claro e doado de entender da realidade. Terceira, mostran soamente a información relevante que ten que ver cos obxectivos ou tipos de mapa. Obxectivos e tipos de mapas? Sí, porque os mapas poden ser de moitos tipos. Mapas físicos. Son os mapas que mostran o relevo dun lugar, isto é, amosan ríos, lagos, serras. Este é un mapa físico de España. Mapas políticos. Nestes tipos de mapas aparecen as divisións territoriais, como países, provincias, rexións. Vemos un mapa político de Europa. Mapas do tempo. Os mapas do tempo amosan o tempo que vai facer ou que fixo nun lugar e nun intre concreto. Mapas históricos. Estes mapas contan con imaxe unha situación histórica. Este é un mapa histórico do Imperio Romano.
Mapas de estradas. Se queres saber as estradas que pasan por un lugar, tes que consultar un mapa deste tipo. Os GPS son mapas de estradas electrónicos. Mapas demográficos. Son mapas que nos dan información sobre certas características da poboación que vive nun lugar. Por exemplo, mapa da densidade de poboación en Galicia, é dicir, en que sitios vive máis xente. Os mapas usámolos para representar espazos grandes, rexións, continentes, cidades, países. Cando representamos lugares máis pequenos e específicos, utilizamos os planos de edificios, de lugares públicos, de parques, rueiros. A continuación, imos falar dos elementos dun mapa. Como poderás comprobar, son semellantes aos dun plano. Lenda. É un recadro situado nun recuncho do mapa no que aparecen os significados dos símbolos do mesmo. Escala. É unha numeración que indica a proporción que hai entre a medida que aparece no mapa e a que hai na realidade. Se vemos esta escala, 1,2,200 significa que por cada 1 centímetro no mapa hai 200 centímetros na realidade. Orientación. Son liñas que nos permiten orientarnos no mapa para saber onde está o norte, o sur, o leste e o oeste, é dicir, situar os puntos cardinais. Por exemplo, este é o símbolo que aparece nos mapas. Toponimia. É o conxunto de todos os nomes de rúas, capitais, países, estradas, ríos, montes que aparecen nun mapa. Por exemplo, neste mapa o mar Mediterráneo forma parte da toponimia. Cando atopamos un libro cun índice no que aparecen moitos mapas, estamos a ver un atlas. Ata aquí a clase de hoxe. E agora tócache. Une con frechas. Mapa físico, mapa do tempo, mapa político, mapa histórico.
coas seguintes imaxes. Mapa físico é este. Este é o mapa do tempo. E este o mapa político. E finalmente temos o mapa histórico. Moi ben! Máis contidos e fichas interactivas e imprimibles en profiaracelis.com. Graciñas!